Moi boa tarde. Por fin teño o meu cacharro novo. Quero dicir, recuperín a miña tablet. A ver quen anda por aí. Se anda alguén. Ola, que tal? Moi boa tarde. A ver, por onde me está a miña xente? Que hora é? As 8. As 8. Estamos en hora. Así que, a ver, quen anda por aí. Este é o problema de que de non saber ben como andan as tecnologías, que nunca sei se o fixen ben, se estamos ben. Debemos de estar ben, debemos de... Déixeme mirar os chats, son... Este. Ahora sí. Vale, ahora sí. Que tal? Moi boa tarde. Ahora sí que tiña os bloqueados aí os chats. Desde o Galiñeiro, hola, que tal? Crispa, Cucha, María Dolores, hola, que tal? Carina, non empecemos, que se me desborran xa os aqueles. Hola, que tal? Moi boa tarde. Hola, Celi foi a primeira en darlle a un me gusta. Non pode ser. 39 personas e que ninguén lle dera ainda o me gusta. Se estades todas dándolle ao me gusta, porque senón, non sei, vou ter que pasar unha lista ou algo así. Hola, que tal? Moi boa tarde, José Luís. Aquí está o José Luís desde Buenos Aires. Desde Buenos Aires. Ponde que mirar para aquí. Esta é a miña... Que tal? Moi boa tarde, canta xente, que tal? Desde Ferrol, que tal por Ferrol? Ferrol ten que estar o tempo mellor. Vous a dicir, hoxe é o primeiro día que aquí empezou a brillar tímidamente o sol. Pero, bueno, a ver se acaba xa o mal tempo, porque mira que choveu aquí, leva chovendo. Tanto e tanto que hasta xa cambiou o seu humor a todo o mundo. Moi boa tarde desde Vigo, que tal? Moitos bicos. Sarima, hola Nusca, desde Vigo. Hola, desde Madrid. Maite Hernández, dúas Maites seguidas, hola desde Valladolid. Fixen unha vermicomposteira. Teño a cuberto. Pódese? Claro que sí que se pode ter a cuberto. Non o teñas nun garaje ou algo así, porque a vermicomposteira sempre trae eso ao descompoñerse a comida que lle botamos aos bichos, atrae mosquitiños, entón podenche ser un pouco incómodos. Entón, sí, pero sí que se pode, débese ter a cuberto. Eu teño a intemperie, pero debaixo dun frutal, que, bueno, ahora mesmo non lle fai nada, porque non ten follas nin ten nada, pero, bueno, está ali o abrigiño, nunha esquina. Que tal? Aquí, por Coristanco, tamén saiu o sol. Xa non saleu o sol por todo Galicia. Bueno, moi ben, boa tarde, Nusca, desde Burela. Burela tamén, supoño que tamén tiríades o tempo como aquí, non? Un tempo así cativeiro, moi chuvioso. Outra vez frío, porque eu, non sei vos, pero fai un mes eu estaba na playa e agora levo 3 semanas encendendo o fogón, porque volveu a facer frío. Moi boa tarde desde Santiago, María, hola, moi boa tarde, desde Vildoviño, eso sí que non sei onde é, o sea, é que non me sona tampouco, Tino, non sei onde é, tesme que dicir onde é, que non sei, non conoso. Está saliendo el sol por Caldas de Reis. Estamos salindo o sol, mañá xa podemos todos sacudir as alfombras, cousas así, colgar a roupa fora, esas cousas, porque moi ben, que empeza a salir o soliño, Genial. Desde o Grove, por aquí xa temos sol, moi ben. A ver se mañá aguanta o sol, a ver se nos aguanta, porque non sei. Agora xa teño teléfono, mas teño tablet, que por fin ma deron de volta. Agora xa podo consultar cousas si me preguntades cousas ou así. Mirade, aquí pon que mañán que ainda ha de haber algo de chuvia. Aquí ainda se espera un pouquiño de chuvias, pero, bueno, por Vigo tamén saleu xa Lorenzo,
Desde Suíza, felicidades a Lolo. Moitísimas gracias, Cristina, moitísimas gracias. Xa estuve a mañán con ela, que fomos a pasear e fomos a comer por aí, a celebrar o Día das Nais. Xa lle di moitos bicos vosos, porque xa lle dixen á primeira hora, mami, escribeume moitísima xente para felicitarnos a nós, pero sobre todo a ti. O sea que moitísimas mostras de cariño a miña nai. Iso é maravilloso. Que a xente se acorde de ti e que te escriba particularmente, non así en general felicidades, sino felicidades a Lolo e a ti. Así que moitísimas gracias. Desde Ponte Candelas tamén sai o sol. Eu penso que está salindo o sol por todos os lados, día gris aquí en Ourense. Me caches na... veña chuvia! Arre, Pilar, en Ourense ainda chove logo. Bueno, tamén xa vos chegue, que tamén xa abondaba. Nusca, pódense facer insertos agora. Podense facer cando queiras. Pero, a ver, non é tampouco mala época, non sei de onde eres, pero un inserto en plena floración ou tal, non ten moito sentido. É mellor en noviembre, diciembre, xaneiro, ou cando acaba a produción, en, non sei, outubro, setembro, outubro, dependendo do frutal, ou que queres insertar. Se é un rosal ou así, ao mellor ainda se pode facer. Pero, bueno, eu tampouco che son unha experta dos inxertos, Nusquiña, buenas tardes desde Valcarde, Argentina, desde Argentina, Mirta. Un bicazo moi grande, Mirta. Acá por llover, besos sempre feliz, dando alegría. Ole, claro que sí. Nusca, podemos facer estos inxertos. Non se sabe se é nai. Ai, é sorpresa. Desde Coristanco, sol e nubes en Zurich. Entón, en Zurich estamos máis ou menos como aquí. Estamos con un tempo así, agora cambiante, porque levaba aquí, na costa, así na parte occidental, costeira de Galicia, estaba chovendo sin parar, sin descanso, o sea, chovía pouco, miúdo ou moito, pero non paraba nunca de chover. Eu penso que 4 ou 5 días seguidos, pero sin parar, foi aburridísimo. Desde Laracha, moi boa tarde, Maica. Hola, moi boa tarde desde Ferrol. Hola, Fina Serantes, que tal? Moi boa tarde. En junio inxértase de yema, ves? Cris xa sabe máis que min de inxertos. De yema? Que colle solo a yemiña para inxertar. En junio? Pero que en junio está o árbol madurando a fruta de cuña. Ou que inxerto é ese? Que se pode facer en pleno, cando está madurando o árbol. Ola, Nusquiña, besotes ao Lolo, e para ti tamén, Rule, un abrazo a todas as mamás de todo o chat. Así que, de todo o chat, dádevos todas por bicadas e apertadas, unha aperta. E dinos, Jorge, que en Vigo agora fai sol, pero choveu todo o día. Aquí tamén estuvo un día bastante cativo, pero, bueno, perdonámoslle, porque gracias á chuvia temos uns montes vos. Pero que me sale o pernil para fora. É que agora teño tablet, e claro, a tablet é tan grande que me abarca todo. O teléfono só me collía así a cara. Pero agora, e o pernil de fora, hai que tapar o pernil. E o 40 de maio, a abella, pero daqui ao 40 de maio hai que esperar a que sea o 10 de junio. Non, o 9 de junio, porque este mes ten 31 días, non? Este mes ten 31 días. A ver, que non me dou conta. Eso, claro, como maio ten 31 días, o 40 de maio sería o 9 de junio. Maio, junio, o 9 de junio. Boas tardes desde Pontedeume, parabéns a todas as mamis, parabéns, Fina, para ti tamén. Ola, Nusca, son Dolo de Carballo, non podo ter o compost nun bidón de plástico, está aberto por abaixo. Si está aberto por abaixo, sí, mirade. O máis importante para min, cada un fai na súa casa, fai un pandeiro, se quere. Fai o que quero, que lle presta, o que penso que lle enseñaron, o que pensa que é bo, o que queira. Pero, para min, unha composteira que non teña contacto directo co chan, cos seres vivos do chan, que faja aí metamorfosis ca vida do chan,
do suelo, da terra, non é unha boa composteira. Para min, Agora, se é de plástico, que non son eu tampouco alá moi amiga do plástico para facer composteiras, pero ten contacto directo co chan, está genial. Porque non vale solo que a composteira, por exemplo, que hai quen colle os bidóns estes grandes que son de agua, e os fura por abaixo. A ver, a composteira ten que ter drenaje, pero tamén ten que ter moitísima aireación. Uns furadiños por abaixo non lle fan nada a un bidón de plástico, nada. E encima se a tapas por riba. Ten que ter moita aireación, porque nunha composteira hai unha actividade física increíble, o sea, aí formanse gases de todo tipo, estás descompoñendo cousas, pode subir a temperatura moitísimo, dependendo do que lle botes, moitísimos microorganismos. E a parte de abaixo ten que ter contacto co chan, para min. Entón, se é de plástico, bueno, procura non poñela nun sitio onde lle dé o sol, ou que non lle dé o da mañán, bueno, pero que non lle dé o mediodía aí, porque que lle dé o sol á composteira tampouco non é que sea alá moi boa cousa. E nada máis, non a tapes hermética, que hai xente que a tapa hermética. Eu, mira, aínda que unha composteira estuvera ao aire libre, a ver, hai moitas maneiras de facer compost tamén, que hai quen só o fai con follas e con tonas, entonces, pois, non sei, pero se lle vades botando cousas da horta, que lle arrancades unhas follas aos repolos, ou que cortades a erva, botades unha capa desa erva e tal, por moito que chova, non se vai a mollar todo o compost. Só se molla a parte de arriba, depois vai facendo como unha capiña e fai como se for un paraguas. Non é que se vai a lixiviar todo o compostaje. Moi boa tarde desde Noia, Pilar. Hola, moi boa tarde, Pili. Sí que nacín o 29, no mes das flores. Solo hai que ver máis ganas. Susa, nacestes o 29 de que? De maio? Ou de abril? Debíme de perder por aquí algunha conversa. Bueno, aquí en Navarra, desde Navarra nos fala Rosa. Moi boa tarde, Rosa. Calor e chubascos. Menos mal que el vermut se ha respetado para estar a gusto en unha terracita. Bueno, pois, se vos respetou o tempo do vermú, entón xa foi bo tempo, porque iso é moito de agradecer. Cando vas tomar algo, claro, é o vermú, o día da nai, pois, é super importante. Pero, bueno, espero que ahora aí en Navarra tamén empece a vir o bo tempo. Luci, hola, boa tarde. As miñas fresas, coa túa técnica, están preciosas. Cando os ves o corpo me de ti. Ai, que guai! E non sabedes o que fixen eu outro día, porque, a ver, este tempo está alocado, está tolo. De feito, moita fruta perdeuse porque hubo uns temporales de chuvias e granizos e vento, cando estaban os árboles todos ca floriña abrindo e tal, que non sei eu se este ano será moi bo para a fruta. Pero, claro, a min doume así un día, destes que fixo bo tempo, doume volta á cabeza, e dixo, joder, pois non tiña gana eu este ano de poñer aquí os tomates e vou nos a poñer ali e tal, e fixen un cambio como raro, así drástico, fora de tempo, porque está fora de tempo, eu dando vos consellos e facendo mal eu as cousas. Pero, bueno, de todo se aprende, tamén das cousas que se fan mal. Puxeme a cambiar as fresas en este mes. Bueno, fai uns días, antes de que empezara a chover así sin parar, puxeme a cambiar as fresas. As fresas medradas grandes e con fresiñas, pero non me apetecía telas ali, porque me apetecía cambiar os tomates de sitio. E a min, as fresas debaixo dos tomates, non. Por moito que diga a xente que debaixo dos tomates se poden poñer cebolas, lechugas e fresas, non, todo non vale. Sigo dicindo, cada unha da súa horta fai un pandeiro, fai o que quer. Pero as fresas debaixo dos tomates, para mí non están ben. Por varios motivos. Un deles é porque se tens que tratar os tomates con algo, botes o que lle botes, sea químico ou non sea químico, sabes, calquera remedio que teñas da casa, ainda que sea un purín non deixa de ser un fermentado podre, o sea, follas que fermentaron, están tal.
calquera cousa que teñas que botar aos tomates vai a caer abaixo as fresas. E as fresas é un produto que tes que estar colleitando cada día, todos os días. Entón, se lle estás botando cousas aos tomates e lle está caendo as fresas e as tens que comer todos os días, pois non é moi boa idea. A mí non me gusta, o sea. Entón, dixo, bueno, pois como este ano quero poñer aquí os tomates e tiña ali as fresiñas plantadas, estaban xa máis bonitas, teño, bueno, como teño fresas en outro lado, vounas a levantar e vounas a poñer. E cambinas. Sufriron moitísimo, pero direivos que compinchime co tempo e dixen ao home do tempo, mira, home do tempo, non me podes mandar unha semana de chuvias continua, porque acabo de trasplantar as fresas acabo de trasplantar as fresas e facíame falta que non quentara o sol, porque un trasplante con moito calor, moito sol, non é bo. E dixo o home do tempo, non se fale máis, e mandoume chuvias durante unha semana. Entón, pois, iso, o que vos estaba a dicir, que trasplantín as fresas fora de tempo, con fresas e todo, e non lle foi tan mal. Como choveu toda esta semana, pois moi ben. Pero, bueno, moi ben, Luci. Genial, alégrome que fora ben. A técnica das fresas así nas beiradas dun bancal elevado están genial, porque non as comen os bichos. Non lle poñemos fácil para nada o de que os paxaros vayan a comer, porque voando, aquí non temos colibrís, e ainda que o colibrís só come néctar de flores, entón, como non temos colibrís que sean capaces a voar e comer ao mesmo tempo, non nos comen as fresas. O aire non me deixou ningunha ciruela no árbol. Ai, que pena, Nieves. Bueno, a ver se por aquí hai alguén que non lle tirara a tormenta todo e pois imos merendar a súa horta. Vamos comer as ciruelas ali, os pixojos. Eu ainda non vou mirar, porque tuvo chover e tal e preocupime de outras cousas. Pero estou segurísima tamén que os meus árboles están un pouco así tal. Mirad unha cousa, todos os que estades por aquí, idelle dando me gusta, que non vos costa, nin quen vos vai a cobrar nada. Quero dicir, se estades aquí e non costa nada, buscade por aí que hai un dedo así e dadelle ao me gusta, para que me sea un poquinho máis rentable a min estar aquí con vos. Acá en Argentina, dinos Mirta, el Día de la Madre es en octubre. Pois aquí é hoxe. Mirta, nunca escoitín ese nombre. O teu nombre aquí en España non é nada común. Na miña terra, en Galicia, menos aínda. Nunca escoitei. Tes un nombre moi bonito. Poderías contar algo sobre as camas calientes? Eu non uso, José Luis. Conto-vos o básico. Cando cortas erva, da igual que sea céspes ou calquera tipo de erva, e faz unha capa importante, o sea, que sabedes que cando pos a erva así amontonada, ao día seguinte, pois vai mermando. Merma porque fermenta. A erva verde, por iso na composteira nos din que é mellor ir botando capas de seco e de verde. E ramas tamén, porque ya hai que aportar, o sea, nitrógeno. A maneira de nitrogenar é con cousas verdes e de botarlle carbono é con ramas, con cousas secas ou con ramas, con madeira, por exemplo, non? Home, non madeira así tal, porque senón vai nos a tardar moito tempo en descompoñerse, anos incluso, pero si as ramas que lle quitamos aos árboles cando podamos ou así, tamén lle fan ben. Entón, o da cama quente é cando queremos facer un cultivo e non estamos no tempo calor, para facerlle como un calor natural á terra e que o plantío ese pois vai arriba con ese caloriño. Fórmase porque a erva verde fermenta e colle unha temperatura grande, elevada, bueno, pero que eu non o uso, entón tampouco non che sei dicir moito máis, nin se é efectiva, nin se nada, porque eu non a necesito. Ao ter os bancales, os meus bancales, ao estaren elevados, non é que... Un día hai de probar a facer un experimento destes, plantar un repolos no pleno inverno e poñerlle unha cama quente, a ver se funciona así. Dinos Berni, eu teño unha
eu teño uns composteiros e deiunola o Ayuntamento. Primeiro, unhas charlas informativas e fan un seguimento para controlar que o facemos ben. Ah, que guai! Berni, en que Ayuntamento é iso, logo? Está moi guai, iso. Sonia, hola, hoy voy a escape, vale, terminaré de verte mañana, pero tengo una pregunta. Topos, ¿cómo saco los topos de mi huerto? Me hablaron de la planta tártago. Resulta? No resulta, ya te digo yo que no. O tártago é un tipo de leiteira, chamas así, hai como unha familia de plantas que se lle arrancas un cachiño, botan un leite blanco ou amarillo, non? Bueno, normalmente chamanlle as leiteiras, chamanlle o blanco, ainda que tamén as... Bueno, sí, que rompes a folla e botan a súa salvia amarillenta ou blanca. Normalmente, eses leites son urticarios, fan daño, poden queimar a piel, non? Hai que ter cuidado. A figueira, esta planta que é antitopos. Eu tiña moita confianza nela tamén. Cumprina, non me cobraron barata. Resulta que se dá ela sola. O ano seguinte é unha barbaridade. O sea, aina por toda a horta, dásela sola. Porque, ademais, bota unhas... Cando acaba de botar unha flor, que non é tampouco como unha flor, é como unha parte da planta que sigue sendo verde. E despois unhas boliñas que, ao abrir, expanden as súas sementes. E nace por todo, e tela que quitar. Pero non fai nada para os topos, porque eu tiña unha planta, esa debía ter como 2 anos, a mesma planta que non me morreu, e ese ano era o tronco xa así de gordo, era leñoso xa, todo con fillos e tal. A planta é moi bonita, é super chula, pero entrou un topo no bancal, e anduvo arredor da planta todo canto quixo, hasta incluso levantou a planta. Así que as plantas non funcionan. Que funciona para os topos? Primeiro, por que veñen os topos á nosa horta? Porque temos unha horta boa, porque temos unha boa terra. Na boa terra nacen bichos. Hai xempés, hai bichos bola, hai miñocas, lombrices. Todo iso é o que comen os topos. Entón, a onde van os topos? Onde hai comida? Sempre é así. Entón, os topos como se botan? Os topos, ao non veren, son moi sensibles ao oído. Ou os espantamos con ruído, ou tamén polo olfato, porque teñen moi bo olfato. Entonces, con cheiros super desagradables para eles. Eu intentei nun ano con bolas de alcanfor, sabedes, que se poñían antes pas polillas, e esas sí que funcionan, o que pasa que agora nas non encontrado. E hasta un día comprín as bolitas estas que hai para poñer na taza do váter, que tamén cheiran así, pero esas non funcionan. Pero as bolas de alcanfor metidas pola galería sí que os saca dai. Tampouco non é que se vayan para outro lado, pero bueno, espantos. Pero o que mellor me funcionou a min para non ter toupeiras na horta, topos, e ter os gatos. Porque os gatos sempre están pendientes, escoitan escabañar, van ali, moléstanlle, cando fan pis para marcar aos topos, eso non lle gusta nada. Outra cousa que funciona tamén para os topos é facerlle ruído. Vale espichar unha varilla e poñer unha botella do revés? Vale daquela maneira. Durante uns cuantos anos tamén puxenlle eu o molinillo este feito ca botella de plástico, sabedes? Que está genial, iso está genial, pero que pasa? Solo está genial cando fai vento. E aquí, nesta miña zona, non fai vento sempre. Entonces, cando nordeste ou así, genial, porque andaban as botellas, aí non había toupeiras. E cando é nordeste bota ventando a mellor 15 días de nordeste seguido. Pero despois calma o tempo e ao estar parado se non fai vento, eso non se move. Entón tampouco non funciona. Nosquiña, como podo brotar unha celinda de unha rama? Non sei o que é unha celinda. Pero bueno, si parte de esqueje, que non todas as plantas parten de esqueje, non é tempo tampouco hora de facer esquejes, os esquejes hai nos que facer con moito frío,
dependendo de onde seas, tampouco non con neve, pero outubro, noviembre, diciembre, xaneiro e febreiro, por aí xa. Celinda, planta, non sei o que é, non sei o que lle chamas. Ah, pero, muller, esta, a ver, que ten moito brillo, bueno, non se ve. Eu aquí chamolle azar, aquí chamaselle azar. Esa, normalmente, quen a teña plantada, vaille salir de arredor un montón de fillos así. Colles unha pala e donde estea o brote novo no chan, porque nacen das raíces, fan como o rizoma e brotan as raíces. Corta a raíz por aquí, cunha pala, e levas o brote ca raíz. De rama esa non sei se che prenderá, é moi leñosa, pero, bueno, non estamos no tempo de facer esquejes. Esa planta, xa che digo eu, porque eu teño que me gusta moitísimo, encántame o seu aroma, pero teño que ter moito cuidado porque todo alrededor, cada ano máis grande, máis cacho, brotame os fillos dos rizomas, sabes, das raíces, como as raíces, e teño que estar a cortarlos, non arrancarlos, porque senón volven a salir xa ao día seguinte. Así. Hola, Nusca, bicos desde Gran Canaria. Hola, Manuela, que tal? Moi boa tarde, Manuela, moi benvida. Tes algún remedio para que non gromen as patacas sin botarlle os polvos químicos de toda a vida? Bueno, os polvos químicos que se lle botan ás patatas son veneno, e pasa allá dentro a patata, porque senón a patata brotaría igual, sabes? Entón, eso demostrouse que incluso, eu penso que eso non sigue nin vendendo. Fai moitos anos que se demostrou que eso era cancerígeno total. As patatas teñen un ciclo de vida, non se lle pode frenar a vida dun ser vivo, quero dicir, ou matas, cortala en cachos e botala á tarteira. É a única maneira de que non como unha patata é comela. Pero sí que podemos aumentar o seu tempo de vitalidade. A rechispa para o pernil. Tes que intentar gardalas cando estean secas de todo, secas, que non estean pousadas nunha base que non teña aireación. Millor, por exemplo, en caixas que teñan furados, sabes? Destas caixas así como de plástico que son da fruta, que todo é furados por todo, en esas caixiñas. En un sitio aireado, super seco, que non lle dé o sol e que non lle dé a humedade. Outra cousa que podes facer é, por exemplo, poñerlle papel por abaixo, por si hai algo de humedade que acolla o papel. Pero as patatas teñen que gomar, non podes frenar, iso non se lle pode frenar. Deixadme mirar unha cousa. Vale. No Concello da Laracha tamén fan seguimento das composteiras que non proporcionaron a quen que nos proporcionaron a quen as quería. Pois eso está genial, polo menos para saber que se fai ben. Espacio Cris, desde Valencia. Hola, Cris, que tal? Moi boa tarde. Que tal está o tempo por Valencia? Hola, Nusca, leí en San Google que se pode mezclar las mondas de los plátanos, huevos y café molidos y que puede... A ver, Fátima, eu creo que no meu canal de YouTube teño como... non sei, pero 3 vídeos ou 4 falando do tema. Non fagas caso de todo que lees en San Google. Sigo dicindo, a cada un na súa horta voto que lle dá a gana, pero eu vouche a dicir porque non está ben. Según o meu criterio, que ninguén nesta vida está en posesión da verdad absoluta. Entón, dito isto, plátanos, huevos e café molidos. Supoño que os huevos a cáscara. As mondas dos plátanos, ti se moes unha monda de plátano, así comes o plátano e pola a moer, vaiche facer unha paparrucha, porque ten humedade. E vas a botar iso ás plantas. As plantas non o van a comer. É que non o poden absorber, é que non poden. Iso ten que estar transformado. Os bichos, o sea, quen o vai a transformar, son
digamos, o ecosistema que vive na túa terra. Os microorganismos van a descompoñer todo o que ti lle botes á terra, van a descompoñer e van a transformar en materia que sí poden absorber as plantas, que sea asumible por elas. As tonas de plátano, as plantas non as aproveitan nada, cero, patatero, nada. Para que unha planta se beneficie do potasio que ten unha tona de plátano, que é verdad que ten moitísima, bueno, o plátano e outras tonas tamén de masáns e así, pero sempre falamos do plátano porque é como máis ten máis cantidad de potasio, non? Tanto a tona como o de dentro, non? Para nós tamén é bo en potasio. Entón, a mellor maneira, ti se botas unha tona de plátano así á terra, non van a vir microorganismos a descompoñelo, van a vir outro tipo de bichos, van a vir roedores, van a vir ratos, van a vir toupeiras, e se llo das así trituradinho, pois van a vir a comer, pois, non sei, outro tipo de gusanos, lesmas, babosas, caracoles, ese sí que o van a comer, pero non van a transformar no que ti queres para as plantas. Cal é o sistema para que se beneficien as plantas das tonas de plátano? Secalas, poñelas a secar cando estamos no verán, poñémolas a secar na ventana onde lle dé o sol e cando estean secas, negras, que colles a tona de plátano e fas así e casi as cachas ca man, aí é cando se tritura, verdad? Pódela triturar tamén con cascas de ovos. Botarlle café? Pois tamén, pero tens que ter en conta que tanto o plátano como a borra de café como a ceniza tamén o sea, cada cousa aporta un nutriente diferente. Non podes usar sempre o mismo para todo, porque non vale todo para todo, sabes? Está ben o de triturar o plátano, cando xa está seco, estou avisando, cando está moi seco, porque así favorecemoslle moitísimo traballo aos microorganismos. Ti, cando trituras a tona de plátano seca e trituras, faz un polviño superfino que resende super ben. O sea, a min reséndeme a cacao. É o que resende todo o mundo, que le vin unha vez á tele e a experiencia da presentadora foi huéleme a cacao? Pois si, huele a cacao. Si está ben seca e ben triturada, e podela conservar o ano inteiro ali en un bote para cando che faga falta para esa planta en cuestión. Pero, por exemplo, ti imagínate que lle botas tal cantidad de nitrógeno a un tomate, pois o tomate si quere nitrógeno, pero tampouco, cando está frutificando, non necesita nitrógeno, porque o nitrógeno o que fai nunha planta é conseguir que a súa circulación, digamos, de salvia, de nutrientes e todo pola planta sea como máis activa. E iso favorece moito que as plantas lle medren as follas, que faga máis fotosíntesis e medrenlle máis as follas e moitas máis follas. Pero para que é bo isto? Iso só é bo, un exceso de nitrógeno é bo para unha lechuga, para un repolo, para un brécol, para as selgas, espinacas, o sea, para cousas que lle queremos comer as follas. Pero sería contraproducente botarllo a unha planta da que queremos conseguir frutos, porque entonces botaría moitas follas e non botaría flores, sabes? O mismo que o potasio vai a favorecer que unha planta fructifique, porque favorece a floración das plantas. Entón, se queremos que, por exemplo, un calabacín, ou unha planta mesmo ornamental que teñamos na casa, que só bota follas e non bota flores, iso é porque ten moito nitrógeno, a mellor ten carencia de outros nutrientes. Por iso isto de... Hola Raquel, moi benvida, por fin chega a tempo. Sempre o veo cando pasou, pois moi benvida Raquel. Facer ese cóctel de todo para botarlle a todas as plantas, eu non o vexo ben. Eu prefiero secar e triturar o plátano e telo en un bote que sei que só é potasio, ter as cáscaras de ovo secas, ben secas e trituradas, convertidas en fariña e telas en outro bote, eu sei que iso é
calcio sobre todo, e teren outro bote e aportarlle ás plantas o que necesitan, non así todo de todo. Yo en la raíz, al plantar los tomates, dinos Isabel, le echo la piel de plátano en polvo, moi ben, pero cando ya están produciendo fruto, le hago infusión de piel de plátano e lo echo al riego, vale. Non é que lle faja mal, a infusión non é que lle faja mal, pero non tampouco lle vai a facer ben, non lle fai beneficio ningún, porque a tona de plátano fervida, canto potasio pasa da tona de plátano á agua esa? Así. Sempre é mellor secar todas as tonas de plátano que teñamos en polvo. E non fai falta enterralo. Ti tes unha planta, sea unha planta, sea un tomate, unha lechuga, unha planta ornamental, un árbol frutal, ti tes así a planta e queres de aportar potasio, ese polvo seco do que vos falo, de secar tonas de plátano e trituralas moito, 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 que se conserva así en un cacharro serradiño, consérvase todo o ano, sin que lle entre humedad. E ti botase todo así alrededor do frutal, da planta, a derriba, sin facer nada máis. E a agua do riego, a humedade da noite, e a acción toda da atmosférica vai a facer que vai indo pouco a pouco para baixo, que se vai como colando para baixo, e xa lle vai a chegar á planta, porque a planta absorbe a través das raíces, a través, o sea, sempre ten que haber agua, senón unha planta non pode absorber os nutrientes, nin fertilizantes, nin nada, nin abonos que lle botedes, si carece de agua. Entón, a mesma agua do riego, pouquiño a pouco, se vai levando todo para baixo. Solo un compost, dinos Raquel, solo un compost bien hecho es el que vale para todo, llevando aí de todo, claro. Sí que está ben, a ver, o compost, pero non é un abono. O compost vai a ser un fertilizante para a terra, o sea, un activador saleroso para que a nosa terra sexa fértil. O sea, unha terra desgastada, cansada de traballar para outros cultivos durante todo un ano, necesita fertilización, necesita como unha reactivación. E aí o compost é o mellor, ou humus de lombriz. Pero, dependendo do que plantemos, as terras necesitan tamén abono. O sea, cousas específicas para ese tipo de planta, para o requerimento dese tipo de planta, que o compost non chega a todo. Ainda que estea moi ben feito, o compost está genial, pero o compost só é un fertilizante, porque a terra ajótase e acábanselle os recursos. As plantas van a comer, van a absorber, van a desgastar a terra e ao final abonos van a facer falta. Buenas tardes desde Alicante, hola Francisca, que tal? Cando apañas as batatas, cal é a mellor maneira de conservalas moito tempo? A batata, Pilar, refíreste a patata do aire, a que é, como me chamades? Bueno, que é verde, que é unha curcubitácea, que ven colgando, refíreste a esa? Se te refires a esa, volvemos a dicir que che vou a ler, a ver. Cando apañas as batatas, cal é a mellor maneira de conservalas? Eu penso que a batata non vai a ser que lle chames de outra maneira. Carla. As batatas, igual que é a patata, aínda que non é un tubérculo, hainas que recoller. A patata do aire, a rea, como se chama? Non me acordo. Chayote, acordaba, Dios mío. Pois pódense coller desde que son moi pequeniñas, pero bueno, antes de que empecen a estar un pouquiño amarillas. Bueno, ainda que xa hai que algunhas clases que xa son amarillas desde que nacen. Estou me referindo a que é verde, que pode ter máis pinchos ou menos pinchos por afora. No, batata é patata. Non, a batata é a patata. Pois eso, a patata
normal, as patatas, de comer patatas fritas, de eso, a mellor maneira de conservalas é collelas que estean secas, sempre é mellor recollelas da terra cando non chova, cando este a terra moi sequiña, porque así se lle cae a terra ela sola. Separar ben as patatas dañadas, que pudemos haber cortado un pouco ca lagoña ou que estean un pouco roídas. Bueno, se están roídas dos ratos e está o roído cauterizado, non pasa nada, o sea, porque volve a formar como unha costra e esa patata dura como as que teñen a tona. Tratándoas con moito cuidado que non lle caia a pieliña se son patacas das novas. Que máis? Gardalas en un sitio oscuro, que non lle dea nunca a luz do sol nin da luna, a oscuras, en un lugar ventilado e moi seco. De feito, procurar non poñelo en un sitio que o chan, o suelo donde as pouses, que non sexa sin ventilación. Millor sería, por exemplo, poñer uns palés en riba dos palés, para que teña aireación por abaixo, ou uns cartóns ou un papel de periódico, espere, cando é? E por difuntos, sempre di miña nai, por difuntos hai que quitar os primeiros gomos ás patatas, bueno, antes plantábanse patatas solo de cedo e de tarde, o sea, as que se plantan agora e as que se plantan despois no verán. Eran as dúas veces que se plantaban as patacas. Pero agora están cambiando os tempos e plantanse pois como máis a menudo, non? E miña nai sempre me di que os gomos das patatas, os primeiros gomos das patatas hai os que quitar por difuntos, para que non se apedreen as patatas. Iso hai que ter cuidado. Podemos quitar os gomos ás patatas cando empezan a brotar, cando empezan a ser así pequeniños, non? Se son máis grandes non é conveniente tampouco, porque apedreas a patata. E isto significa que despois vas a estonar a patata e ten como quistes, como se levaran un golpe e negra, e non eres capaz a cortala, tens que facer como un quiebro, non? Aí, esquivar esa cousa negra. E iso pasa porque chegounos Alicia, Oli, Alicia Fariña, empeza a dicirlle á xente que me lle deu a me gusta, Ali, que non lle deron, perdonamosche por chegar tarde, pero iso, e nada, e despois tapar as patatas sempre, ou co mismo saco das patatas, antes tapábanse así, con sacos das patatas, ou con cartón, un cartón así, abrides o cartón e pousadeslle por arriba, que teña aireación, pero xa digo, a vitalidade de unha patata non se pode frenar, nin se debe tampouco, porque aquela que crece na terra, si, xa me dei conta, Carla, porque ten unha vida, a patata, mentras é nova, non, pero que despois, cando empeza así a arrucharse e tal, quer botar gomo, porque quere ser plantada, e entonces, pois nada, hai que volver a meter na terra. Para xuntar as patatas con as cebolas, si podes xuntar as patatas... Sí, Carla, o que tes é que ter cuidado, eu, por exemplo, pero por que xuntas patatas con cebolas? De onde eres? De Portugal? Carla, contéstame. Eres de Portugal? É que non sei cando plantades. Aquí as cebolas... A ver, eu collo cebolo tamén no inverno, porque planto cebolo no inverno e recollino durante xaneiro, febreiro e marzo, estuve recollendo cebolas. Pero as cebolas de verán cóllense en agosto, a finales de agosto. O que tens que ter cuidado é que a cebola non lle deas golpes. A patata aínda soporta un pouquiño golpes a vaciar o caldeiro ou así, pero a cebola non. É mellor pousada. Sí, pero sí, claro que se poden poñer todas xuntas. Cando se poden, dinos Karina, cando se pode plantar as semillas de coles? Porque se empezan a ter as semillas, non empezan a ter as semillas, as coles empezan agora mismo a botar flor, están ca flor, é normal, están no seu tempo, pero se che dixo eu que hasta julio ou agosto non están as sementes para coller. Así que, bueno, non sei de onde eres, ao mellor estou metendo a pata por lista, pero están empezando as semillas, non, están empezando a gomar, botan o tallo, botan as súas floriñas amarillas,
E depois desa flor botan unha vaina, unha pequena vaina, e cada vaina pois pode ter dúas filas, ten dúas filas de sementes e pode ter pois 12 ou 12, 15 ou así. Non creo que cheguen a 20 semillas. Hai nas que coller cando xa están secas, cando te louran. Aquí dice te lourar cando unha semente fai ruído. Bueno, unha semente ou calquera cousa. A roupa, cando se pon ao sol a secar, fai así, pois te loura, é como un ruído de seco, non? Cando colles a planta e fas así, escoitas as semillas clic, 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 que algunha sempre cae ao chan, córtase e pode agardar en unha bolsa, por exemplo, de papel, non de plástico, porque non pode coller humedades, nunha bolsiña de papel, sacúdela e xa che caen aí as sementes. E pódense sementar, depende cando queiras plantar as coles, pero desde que as sementas hasta que a col está para arrancar e trasplantar poden pasar 3 meses ou 4, depende do tempo no que a plantes. Entón, calcula ti, si sueles plantar as coles en noviembre, diciembre, xaneiro, febreiro, pois conta para atrás 3 meses ou 4 e fai o sementeiro en chan, o sea, a col non é como unha lechuga que podes facelo nun sementeiro así de alto, solo de terra, porque a lechuga bota unha raíz moi pequeniña, bota unha raíz sola con unhas raíces máis secundarias máis pequeniñas, pero bota unha raíz pequena e chegalles todo de terra. Pero as coles non, as coles telas que sementar en terra mellor, porque as coles poden che botar unha raíz importante, é o que as queiras deixar metrar despois. Entonces, cando sementalas? Pois podelas sementar en outubro, noviembre, diciembre e xaneiro, dependendo despois cando queiras plantar as túas coles. Dedos, chicos e chicas, chegou Mali Fariña, dedos arriba. Eu ao entrar se lle di moi ben, moitísimas gracias. Chego tarde, bicos a todas as mamás e aboas. A ti tamén, María José. Hola Laura, salúdoche. Hola Laura, que tal? Chayote, que máis, a ver, saludo a todo o mundo desde a Coruña. Moi boa tarde. Eu ao entrar se dimo me gusta, dedos arriba, vamos a darlle ao like. Boa tardiña, Sonia, que tal? A ver, estamos en un tempo así como muerto de relax, empezademe a facer preguntas, porque non teño preguntas aquí á vista. A ver, podía lle dar para baixo todo o chat, pero prefiero que me volvades a preguntar porque depois perdome todo o ambiente daqui. Non pode ser, teño que ir mirando como escribides. Ideme facendo preguntiñas, que estou atenta, agora. Tomando aquí a miña infusión. Bueno, que tal van as vosas hortiñas? Logo, xa que non me preguntades vos nada, vou vos preguntar eu. Que tal van as vosas hortas? Porque leva un tempo tan cativo, vai todo tan atrasado. Mirade que eu... Bueno, sabedes que teño na miña horta varios bancales de suculentas. Este ano quería levantar algúns, sabedes, pois para limpar, para cortar algunhas suculentas, destas que as suculentas se botan flor e as deixamos florear, pois depois posiblemente morran, pero a mí non me importa porque tamén me gusta moitísimo ver as súas flores, entonces deixo as tal. Entonces teño algúns bancales para limpar, pero claro, esas cousas telas que facer recién entrada a primavera, porque eu teño bulbos mezclados con outras plantas e con suculentas e así, e non pude, non houve xeito de facelo. Entón, este ano quedame así, eso xa queda para o otoño, xa agora xa non podo facer porque tan pronto como deixe de chover e empece a vir o bo tempo, xa vai a vir o tempo de 40 grados para arriba todos os días, entón xa non podes facer trasplantes de cousas. Rechispa, para o pernil. Bueno, pois debín de bloquear eu isto sin querer, a ver, porque me extraña que non... Ves? Se dixo eu, tiña eu isto bloqueado. Dios mío. Te damos a bienvenida al chat en directo. Moi ben, hombre. A ver, ¿qué puede hacer para preparar la tierra para hacer huerta?
Lo digo porque está de mucho tiempo que no plantan. Alicia, ai, que chea de preguntas, perdón, tiño o chat bloqueado, que eu non lle fixen nada, ou, bueno, a mellor toquín sin querer, pero bueno, vamos alá cas preguntas. Que podes hacer para preparar a tierra? Mira, Ali, si fai tanto tempo que ninguén a traballa, esa terra está descansada, solo limpa das malas ervas, e mañán mismo vaite comprar xa todo e planta directamente, sin botar nada, sin abonar, sin fertilizar, sin nada. Unha terra que leva moito tempo sin ser plantada está descansada, está apta totalmente para que plantes o que queiras. Canto se conserva o champán de Sabujeiro? Alicia, eu teño de un ano para outro, o sea, este ano teño algunha botella, teño aínda só 2 ou 3, e xa estamos outra vez no tempo de empezar a facer o champán de Sabujeiro. Entonces, se están ben pechadas as botellas, ben pechadas, non é plástico, porque en plástico non se conserva ben, que xa xo dixo eu que non se conserva moi ben, se están en botellas ben pechadas, un ano duracho perfectamente. Así que a facer todo o mundo o champán de Sabujeiro, que, por certo, Dios, está riquísimo. Que rabia, plantei mis calabacines, alguén me preguntou cando é o tempo de plantar a lufa. Ya, agora, en este mes, porque a lufa é unha curcubitácea. É da familia do melón, da pera, sandía, pepino, calabacín, calabaza. O sea que durante maio e junio podémolas plantar, pero mellor agora xa en maio, a lufa xa agora, porque quere calor, pode botar as primeiras follas, ti plantas, e bota as 2 primeiras follas, que se chama, non son follas, chamase cotilodóns. E os cotilodóns realmente non son follas, son como se foran a matriz que conserva a semilla e que a fai salir para fora para a terra. É como isto. E despois, daqui do medio, empeza a botar as follas secundarias. Pero a lufa, se non ten calor, vai a estar así cos cotilodóns moito tempo. Pero, bueno, eu considero que agora, en maio, pois que empezas a facer o tempo e que vai a deixar de chover. Así que a lufa, a plantala xa agora. A ver, que rabia, plantei mis calabacines que alguén empezou a comerle el tallo... E ya la dobló e nada, sospecho de babosas. Olvídate, non foron babosas, caracoles, aunque todas as noches a cazarlos. No, si a comeron, mira, si esta era a planta, e comeron o tallo por aquí, o máis seguro é que teñas na terra gusanos tronsadores ou gusano deste que é blanco, que se chaman gallinita ciega, que ten a cabeciña blanca e ten 3 dúcias, Jesús, 3 pares de patas na cabeza, e depois é un bicho blanco, asqueroso. Posiblemente sea ese bicho, que non sea unha lesma, o sea, donde vas a plantalos outra vez, daos por perdidos, volve a plantar que ainda é cedo, vas a tempo, e volveos a plantar, pero mira na terra, colles así unha cuchariña como fajo eu, mira, así, ou un cuchillo ou así, e empeza a apartar a terra así pouquiño a pouco todo alrededor, e seguro que encontras un gusano tronsador ou un gusano rosquilla, chamas así, gusano rosquilla, que é negro, e cando o colles, faise unha rosquilla, faise redondiño, para se proteger. Nusca, a terra está moi dura, é igual? Non, non é igual. Se está moi dura, vai a ter que levantar un pouco. Non sei, ainda que se non tes outro método, con unha horquilla, clavas a horquilla e tiras para atrás, clavas a horquilla e tiras para atrás. E se non, con unha lajoña, abres un surco, terra para arriba, despois a erva que teñas aquí, das de volta, do revés, para dentro do rejo. Iso, teño que facer un vídeo con miña nai para vos enseñar a cavar a terra, que me parece super interesante, porque hai moita xente que non sabe como facelo. Ui, que coño era iso? Ai, que susto! E sabedes o que era? Unha flor da manzanilla. Joder, que susto me meteu, que se que era un bicho. Ai, tamén me asusto con calquera cousa, chica, Dios mío. A ver, máis preguntas. A lufa, para unha casa de unha que son eu, cantas sementes poño? Sonia, dependendo do que, eu que sei, podela comer,
e pódela deixar madurar para facer esponjas. Se só queres para esponjas, con unha planta chegaríache. Pero se é para comer, pois planta máis. Se tes sementes, planta dependendo do sitio que teñas, porque a lufa necesita que a plantes en un sitio onde podas subir a jabear, e que estea o fruto que estea colgado, porque senón ponse malo, púdrese. Sabes, pásalle un pouco como ao pepinillo tamén, ou como ao calabacín, mellor levantado, sempre. E se tes un alambrado ou así, e tes moitas sementes, ti planta moitas, porque despois, se che é moito, botalas á composteira, sabes? Pero, bueno, se vas a comer 2 plantas estaría ben, por exemplo. Si tienes la receta del champán del Salco en los vídeos, sí, teño. Mira, creo que a receta do champán do Sabugueiro foi co que empecín o meu canal de YouTube. Creo que foi o meu primer vídeo, así que a calidad non é moi boa, seguro que me notades insegura, nerviosa, falando máis despacio ou así, porque, bueno, era o primeiro vídeo, eran os comienzos, non sabía moi ben como facer, pero, bueno, depois, máis para diante, farei outro vídeo como máis enérgico, máis moderno, pero sí que teño o vídeo de como facer o champán de Sabugueiro. Recoméndovolo, porque iso está riquísimo. ¿Qué máis? ¿Diste la receta del champán? Sí, la receta del champán aquí, en mi canal de YouTube. Ademais, puedes ir directamente pasando todos los vídeos que está abajo de todo. Es el primero. Nusca, ¿cómo tengo que hacer para trasplantar la suculenta? ¿Se puede hacer ahora? ¿Cuándo es el mejor tiempo? Anda, qué preguntona soy. Ya te digo, Rosa, qué preguntona nos salió Rosa Castro. Bueno, perdónache porque te apellidas Castro, e Castro é moi chulo. As suculentas pódense trasplantar en calquera época do ano. En calquera. Ahora, o que non se pode é, en calquera época do ano, decapitalas, por exemplo, non? Sabedes que dependendo como queiramos reproducir unha suculenta, podemoslle cortar a cabeza. Se unha suculenta nos empeza a estalotar, como a tirar para arriba, podemoslle cortar a cabeza. Se queremos, por exemplo, facer novas suculentas, como se foran esquejes das folliñas de suculentas, non é o mellor tempo. No verán non é o mellor tempo. Sempre é mellor con un pouquiño de frío e sempre con moita humedad. Entón, para trasplantar a suculenta en calquera época do ano, sempre cando a raíz non lle vayas a facer moito daño. Hai suculentas que teñen moita raíz e hai suculentas que só teñen 2 raíciñas e chéjanlle, sabes? Entón, sempre podes trasplantar. Sí, por favor, es moi interesante el vídeo de voltear la tierra e como hacerlo para non voltearla. Sí que vou a facer, Raquel. Prometo que, ademais, este ano teño que buscar un sitio donde enseñar a facer aquí chámase cavar á mesa. Cavar á mesa é facer unha mesa que non é a de comer, non é esta, claro. Cavar á mesa ten varios como pasos. Primeiro hai que pelar, despois hai que abrir o rejo, despois hai que facer a mesa, despois hai que voltear a terra, despois hai que facer outra mesa, voltear a terra, Entón, vaise facendo así para atrás, se non tes trator, nin claro. Entón, sí que o hai de facer, si se lo digo a unha chica que te pregunto, non sei de que vai. Bueno, son de Palmeira e quería plantar coles, porque por aquí están cabaina, e quería saber en que mes se fan os semilleiros. Karina, se eres de Palmeira, as coles non poden ter xa a semente lista, porque vivimos ao lado. Dudo eu moito que ese coleiro teña a semente lista. O que é verdad é que os coleiros están empezando a botar a semente, tamén os meus, claro. Tes que deixar os coleiros, hai coleiros que son anuales, bianuales, trianuales, e hai coleiros que tardan como 3 ou 4 anos en grelar, en botar flores. Pero neste tempo, aínda non teñen a vaina seca, telas que deixar secar, hasta o verán, hasta un par de meses faltanlle ben. E despois, sementalos cando ti queiras, na terra, as coles tardan en medrar 3 meses ou 4 para estaren para trasplantar, así que calcula cando as queiras ti trasplantar. Pero se che dixo eu que as sementes aínda non están listas,
Teñen que facer ruidiño a vaina, tens que escoitar tiliqui, tiqui, tiqui, ti, en dentro, teñen que te lourar, chamas así. Sí, porfa, que yo tengo mucha ilusión por hacer la huerta. Moi ben, Alicia, pois eu teño gana de que a fajas e que me enseñes, podías me enseñar por Facebook ou así, sabes? Nómbrame para que poda eu ver as fotos. Plantejo días, dinos Rocío, Torrente. Plantejo días directas en la tierra hace un mes y no veo que salga. Es la primera vez que planto y te veo para aprender con todos los vídeos. Los veo, tengo acelgas, lechugas muy bonitas. ¡Ah, qué guay! Pues mira, Rocío, si hace un mes que las plantaste, ya te digo yo que se las comió algún bicho, porque as judías, fabas, lentejas, calquera tipo de leguminosa, non tarda máis de todo máis 10 días, ou 15, se me apuras. Máis de 15 días non tarda en brotar. Que pasa? Que é un bocado moi goloso. Si tes a terra toda negra e empezan a brotar porque salen da semente así, da terra, salen así, co cuello para arriba, e depois estiran así e botan aquí os cotilodóns. As dúas primeiras follas, que non é que sean as follas de verdad, que é como se fora a matriz, para proteger o germen, para proteger a semilla, non? Pero eso tarda moi pouquiño, o sea que volve a plantalas, dás por perdidas. Non sabía que as lufas se podían comer. Sí que se poden comer. De feito, estou preparando un vídeo que o que pasa é que vou gravando pouquiño a pouco como quitarlle a semente á lufa, como poñela nun semilleiro, como trasplantala, e agora teño a trasplantada, e despois aí vos de, cando no verán estean xa para empezar a coller, vou vos enseñar como se come, algunha receta para comela, como están para comer e cando xa non están para comer, e sí que se pode comer. A lufa cómese como un calabacín. O que pasa que hai que ter en conta que non pode estar nun estado de madurez avanzado, porque senón logo cría as fibras, non? Sabedes como é a lufa por dentro? Pois cría como as fibras e xa non é agradable de comer. Entón, antes de que críe as fibras, pódese comer. Hola, Pilar Domínguez, apellidaste como yo. Boas tardes. Estamos 121 personas en directo e solo 21 me gusta. Non me dijas. Eu vexo aquí 117 personas e 120 me gusta. Por favor, dade ya me gusta. Xa non vou falar máis hasta que lle dades todos a me gusta. Vou esperar aquí, como se foran os deberes que me tendes que ter feitos. Non falo máis. Empezar a dar aos me gusta hasta que subo o chisme dos pitocos das... Dade ya me gusta que non costa nada, anda. Como podo hacerme con un sabujeiro? Con la planta de esquejes de raíz de... Vale, hai un árbol aquí cerca, vale. Mira, María José, se hai un árbol cerca, vaite mirar. Posiblemente, non é tan común, pero posiblemente teñas algún pequeniño nasendo abaixo, ahora mismo, nasendo así abaixo. Así me gusta, dade ya me gusta, gracias. Posiblemente teñas algún sabujeiro. Leva unha pala ou leva unha lajoña. Quítalle boa raíz, bo cacho, vale, para sacalo con raíz. E se non, é que non estamos no bo tempo para facer o esqueje, porque xa ven o calor. Co calor os esquejes non pegan ben. Ningún tipo de esqueje prende ben no verán. Entón, non é o mellor momento para collelo, pero podes coller unha tixeira de podar e cortar, mira, vouche dicir, o sabujeiro, chámase tamén sauco, sabujeiro, vieiteiro, por si non o conocedes, non? Cómense as flores, é unha delicia, bueno, teñenche que gustar, porque teñen un aroma moi peculiar, o sea, arrexenden a flor de sabujeiro, non hai lugar a dudas, non hai nada que se pareza ao olor ese, o sea, entón, si che gusta o olor, vai che gustar o sabor. Si o olor che desagrada, non che vai a gustar o sabor das flores, nin do champán do sabujeiro, porque sabe as flores, a casi a como serás capaz. No, Alicia, como vou deixar de falar eu? Por Dios, que non calo nin debaixo da agua. Bueno, pois eso, o sabujeiro, nas partes máis novas, o seu tallo é verde,
verde moi clariño, vai indo a verde oscuro, e a medida que nos acercamos máis cara abaixo, onde ten máis tempo, digamos, xa se volve leñoso. Bueno, pois, se queres coller unha rama para prender, non pode ser nin a leñosa de todo, sabes, abaixo de todo, nin a verde. Verde non pode ter nada. Entón, escolles un cacho de pau así, polo menos de 50 ou 60 centímetros, que non teña nada verde, pero a partir de aí, para baixo. E tens que levar unha botiseira de podar, que é moi duro. O sea, é duro, sabedes que é hueco polo medio. É espicho, pero non estamos no mellor tempo, para espichar. Terías que esperar mellor o inverno. Ti vigila o sabujeiro, e cando pase alá en setembro, outubro ou noviembre, colles un cacho e espíchalo, fijo. E se non baste agora, e miras que debaixo seguro que hai algunha plantiña para ti, tenes reservada ali. Isabel, yo dejé un repollo de Betanzos a florear y tiene ya 2 años en la huerta y ya tiene vainas con semillas, pero aún le falta un poco para cogerlas. Pienso que para la siguiente menguante las cortaré. Perfecto, o sea, perfecto. Pero Isabel, fíjate bien, la vaina tiene que estar seca, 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 castaña clarito, color café con leite. Ten que estar color café con leite. E se lle tocas á vaina, ten que facer ruido. Clink, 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 clink. Las semillas que están dentro tienen que estar secas, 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 porque senón non che van a germinar. Eu non cortaría, de feito eu penso que é moi temprano, eu esperaría un mes enteiro, pero todo un mes, hasta junio ou julio, hasta que estea ben seco. Santos Mirna. A ver, Nuska, yo me como la suculenta que se llama calanchoe, e que é comestible. A calanchoe é comestible, non todas as suculentas, pero moitas suculentas pódense comer. E tamén le dicen mala madre. Sí, mala madre, dinlle a moitas plantas a calanchoe unha delas, pero a cinta, que lle chaman aquí a cinta tamén, calquera tipo de planta que bote os fillos como fora, chamanlle mala nai. Mira ti, mala nai. E do pai nunca se supo, pero sí, mala nai. Mala madre, unha hoja é suficiente para mi ensalada ou mi jugo verde. O la como así solita. Sabe algo ácida. Sí que sabe algo ácida. Ten que ser as follas que son un poquinho máis tiernas, non secas, porque senón se empezan a saber como a nabo, que tamén poden estar ricas. Pero as folliñas máis tiernas, quitas os filliños así, sí que está rica. En batidos, ou en ensalada, ou así, ou en tortilla, en un salteado, pódese comer. El tomillo en flor, ¿cuándo se recoge? El tomillo en flor, ¿cuándo se recoge y el orégano? O tomillo está agora en flor. O tomillo xa está agora en flor, a non ser que o plantaras aínda agora e que estea aínda empezando a reproducirse, a medrar e todo, pero o meu tomillo xa está en flor. Pódese coller con flor e máis sin flor, porque o tomillo arresende ben todo, e pódese comer a flor e máis as súas folliñas pequeniñas, pero a flor tamén. É que me preguntabas, e el orégano? El orégano sí que hai que esperar a finales de agosto. Ten que pasar todo o verán, porque o orégano non se lle come a folla. Agora mesmo o orégano está a ras de chan. O sea, fai como unha mata toda chea de follas. Pero o que se jarda do orégano son como os pétalos das flores. E hai que esperar a que boten unha vara grande, a que boten as flores, e en agosto, antes de que empecen os orballos, o sea, teñe que pasar todo o verán pola flor, antes de que a flor sexa castaña de todo, sabes, non podes collelo cando a flor é blanca, blanca, ou media moradiña, violeta, que tamén hai orégano así, con diferentes matices de color a flor. Pero, Dios mío, que se deteño. Falade vos un pouco tamén, Estou a falar eu aquí todo, Dios mío. Esa se me seca a jorxa. A ver, vamos allá. Pois eso, en agosto é cando se recolle as ramas de orégano e hai nas que poñer boca abaixo a secar, a airear en un sitio onde non teña humedad, pero si teña aireación, é que non lle dea o sol.
E despois, bueno, sacúdese, faiselle así e se caen as folliñas solas. Podese gardar todo o ano. Ola, Nusca, ou se cheguei a tempo. Un saludo, Mari Carmen. Chegaste a tempo para darlle o me gusta, dalle o me gusta. Que tal? Bueno, chegaste a tempo, escoita, se levamos unha hora, e dixen que os directos iban a ser de unha hora. Así que eu orégano gardo as follas. E reséndenche ben, porque non poden resender a moito. A ver, é verdad que a folla do orégano ti collela, machácala así, e resendes, e sí que resende, pero realmente o que se garda do orégano son os seus tallos cas flores. E mellor é que cando empecen a botar a flor, bota moitísima, e hai que levantar, porque co peso, co vento, a mellor con algún día de chuvia ou así, tumban. Nas deixedes tumbar, e menos no chan, na terra, porque se pon sucio, asqueroso, iso é imposible de aproveitar, porque non lle podes quitar despois a terra ás flores. Entón, cando estean cos brotes, cando empecen a botar os brotes para arriba o manojo de flores, poñedes unha cana e amarrádea, para que estean quietas, para que estean dereitas, porque se tocan na terra xa é un desastre. Si la huerta se me dá igual que se me dan as orquídeas. Tendrás de todo, seguro, danse che ben as orquídeas, Alicia. Como lle chamas ti a erva aromática que aquí se lle chama salpoesa? Monse Otero, de onde eres lá? Salpoesa. Digo, mira, porque eu non sei o que é unha salpoesa. Salpoesa, planta. Imágenes, pois aparece, non me aparece nada. Non aparece salpoesa. Escribíchelo mal, volvemos a escribir. Salpoesa. Escribistesmo mal, non aparece como nada en Google, non reconoce a palabra. En la maceta donde tengo el cilantro me salió una nueva planta, le he tomado foto y Google me dice que es una planta de tabaco. Puede ser. ¿Tendrá algún consejo para esta planta? Leí que es buena para las abejas. A ver, o que pasa é que a planta do tabaco, aparte que é bonitísima, me parece bonitísima. A planta do tabaco necesita moito espacio. Se a tes na maceta, posiblemente ou na terra, che iba unha semilla, ou algún paxariño foi a cajar a túa maceta e plantou xa ali. Pero a planta do tabaco necesita moito espacio. Nunha maceta non lle vai a chegar a nada, porque a planta do tabaco medra como a min. Entón, vai a ser pequeniña. O meu consejo, se tes horta, planta na horta. Hai que dar por riba o dedo, veña. Falas ti porque é que sabes. Deso nada, José. Non me digas eso. Eu sei do que sei, pero do que non sei tampouco non sei, e tampouco non me costa dicilo. Estou segura que vos sabedes 1000 cousas que eu non sei, eu tamén teño que aprender, ou sea, que vos tamén podíades falar. Pero non se seca a folliña do orégano? Non. O sea, a folla da planta, que é como a redondiña ovalada, é deste tamaño así, iso non vale para nada. O que se garda do orégano son como os pétalos das flores, solo. É un moi interesante. Hombre, Mon, que tal? Moi boa tarde, non sabía que andabas por aquí, non lera aínda ningún mensaje teu, moi benvida. É moi interesante o tema da terra. Comentei que algunhas sempre vivas plantadas na terra directamente creceron como 50-60 centímetros, tiña restos de ramas. Botei a terra para plantalas e miden máis de 2 metros. Unha sempre viva. Bueno, é que hai moitas plantas as que lle chamamos sempre vivas e non son... A ver, que sempre vivas hai moitísimos tipos. Pero esa que é como de papel, que lle toca se fai... Que é redondiña, como se fora unha dalia, pero en enano, en pequeno. Esa tamén é sempre viva, pero despois tamén lle chaman sempre vivas a estas que teñen moitos colores que se parecen ás que hai aquí no Carregal, lunarias, non sei. Entonces, que compras non son follas de orégano? Non, Celi, olvídate, non son as follas de orégano. Vouchos enseñar, a ver. Ai, Dios mío. Aquí estou eu. A ver, Celi, mira, o que
Ai, Dios, que gana de comer pizza. O orégano que compramos, isto non é que sean as follas que están agora abaixo na terra trituradas, non o son. Estos son como se foran os pétalos a parte de arriba do orégano. Agora vai a empezar a botar uns tallos como uns paus, así, medran como 50 centímetros e despois empezan a botar como capullos moi concentrados de floriñas pequeniñas, pequeniñas e diminutas. E iso é o que se garda. O orégano non son non che son as follas de abaixo da hora, non teñen olor a nada, realmente. O orégano é... Ai, son como eso, como os pétalos das flores. E agora vou non botar aquí na infusión. E depois boto eu outra pouquiña agua quente, porque sabíades que o orégano ten múltiples beneficios para o noso organismo e que se pode tomar tamén en infusión. Dios, que ben cheira. Pois sí, tamén. Yo puedo hablar de ganchillo. Ves, Alicia, eu de ganchillo non sei nada de nada. Ves como eu non sei todo. Cando a xente me di, sabes de todo? Non sei de todo do que sei. Do que non sei nada. E de ganchillo non sei nada, cero. Sei que é cunha agulla, sei que tal, sei facer cadeneta, Bueno, algo ainda sei. Cadeneta, enganchar cadeneta, cousas así, sí, pero nada máis. Yo soy hija de gallego de Miñortos. Moi ben, Rosa, pois moi ben vida. Son sempre vivas, flor de papel. A flor de papel. E mídenche máis de 2 metros. Pois mira, que o ano pasado, pero bueno, o ano pasado debeu de ser en noviembro ou así. Miña nai comprou un ramiño que lle gustaron moito, eran moi variadas en color, e comprou un ramiño delas. Tú vas nun florero, entonces, claro, sempre estaban vivas, hasta que as flores como que se furaron polo medio e colábanselle polo paúllo para baixo, non sabes? O que a flor esa que é como de papel, que é como unha dalia pequeniña, bueno, pois colábase para baixo. E resulta que cando as quiso tirar, algunhas tiñan raíz, eran tallos, así, tiñan raíz, entón dixo, miña filla, toma, levas para lá para a horta e plantas na horta. Sin moita esperanza, os pichinas por ali, puxen unhas canas para ver onde estaban para non pasarlle despois ca máquina por riba a cortar a erva. E resulta que este ano, cando dixo, que teño aquí? Pois son as sempre vivas estas, as que son, que chaman a flor de papel. E teño as bonitísimas, é como un mirto. Fai como un mirto, é verdad que xa teñen, algúns teñen un tal, pero non sabía que chegaban a medir 2 metros. Madriña, querilla. Bueno, pois iso, mira que a miña familia leva comendo pizzas e pasta coas follas. Non pasa nada, pero non teñen sabor. Agora que descubristes que é a flor, vas flipar cando a probes, non? Porque iso é outro mundo, ese outro mundo. Non é o mismo que, por exemplo, o tomillo sí que tamén se pode comer a flor, e o romeo, por exemplo, tamén. A flor tamén é moi aromática e tamén podes comer a flor e a folla. E no tomillo tamén a flor e a folla. Pero neste caso o orejo, o que se come a flor. O tomillo tamén está moi bueno en infusión. Eu tamén lle boto moitísimas veces un pouquiño de tomillo en infusión, sí. Bueno, yo desde Bilbao, pero la huerta la tengo en el norte de Burgos, cerca de Villarcano. Vale, te enviaré, gracias, Miquel Atza, non sei pronunciar o teu nombre, pero genial, ainda estuve de visita en Burgos fai pouco, este mes pasado estuve en Burgos. E o orégano produción a tope, moi ben. Eu, de feito, teño que arrancar porque é como un pouco invasiva. E neste tempo hai que arrancar, porque senón faise con todo. Hasta non deixan nacer os gladiolos que tiña plantados gladiolos todos así arredor e non os deixaban nacer. E cando empecín a ver un gladiolo así, collín e tuve que arrancar moitísimo orégano porque lévase moi ben, o sea, dáse moi ben. Bueno, o ganchillo está chupado, Nusca, e non sabes o que relaja. A mí non me relajan as
cousas de facer así pouco a pouco, non me relaja. Sabes que me relaja pintar? Bueno, teño entre mans unha cousa que estou pintando, que non me la podo enseñar aínda, pero unha cousa moi chuli, que me fixo moitísima ilusión traballar nela e pintala. Pero, bueno, esta semana xa vou a enseñar, vai vos a gustar, mola moito. Bueno, pois, nada, miña xentiña, vai alá 1 hora e 20 minutos e prometinme a min mesma, me lo prometí, que os meus directos iban a ser solo d'1 hora, pola miña salud mental e pola vosa salud tamén mental, porque ninguén pode estar máis d'1 hora mirando un directo, Dios mío. Que dibujaste a unha niña. No, eso foi un mural. Sí, que dibujei un mural, ideme preparando unha parede da vosa casa, para ir a pintar, porque ese mural só cabín, pero non, pintín outra cousa máis chula. Nusca, aquí en El Salvador, ao Salvador sí que non vou ir a facer un mural, non compensa, tiña que ser salíame moi caro. Hai 2 tipos de orégano, la hoja es grande y peludita y gordita y jugosa, también en ensalada. ¡Anda! Pero también tenemos el orégano de hoja pequeña silvestre y comemos las hojas. Moi ben. Pois non, teño que mirar eu como é ese orégano peludito, jugoso e que se come en ensalada. Gracias. Santos, Nirma, pois non o sabía. Bueno, non te creas, 1 hora se pasa bien. Sí, home, pero bueno, xa está. Un placer, guapo, moitos biquiños. Meu marido está vendo Fernando Alonso, moi ben, home, claro, porque tamén a Fernando Alonso tamén hai que mirar, que a mí tamén me gusta moito. Eu Janchillo e Pinto, por fin un directo, entro... Felicita! Entras tarde, porque xa nos estamos despedindo, estamos dicindo chao, porque se levamos 1 hora e 21 minutos dándolle aquí ao tarabelo tiqui. Así que, veña, mansiñas arriba, dádelle me gusta a xente que vos falta, por favor, antes de marchar, non marchedes sin darlle me gusta, que non vos costa cartos nincúns. E nada máis. Como vos digo sempre, aínda que vos sone o de sempre, é para que se vos meta na cabeza, que o fajades automáticamente. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices. E nada máis. Ala, deica, hasta a próxima.